Erguer Estudantes da Galiza é a ferramenta unitaria do estudantado galego, formada neste 2016 a través dun proceso de asambleas abertas nas que se participou da creación dun proxecto entre o estudantado de toda Galiza, materializado na Asamblea Nacional Constituinte do pasado 5 de marzo en Compostela, baixo o lema Libera e transforma Galiza desde as aulas. Así nasceu Erguer para a defensa dos dereitos do estudantado reclamando un ensino galego, público, democrático, laico, de cualidade e non patriarcal. Nos derradeiros anos pudemos ver como o ensino avanzou na dirección oposta, para unha total mercantilización que respostaba aos intereses do capital. No goberno do Partido Popular vimos sufrindo ataques ao ensino dende hai anos, que levan o estudantado a verse na obriga de saír á rúa unha vez máis. Estes ataques comenzan xa no ensino medio a través da LOMQE, unha lei españolizadora, confesional, antipedagóxica, privatizadora, clasista e patriarcal, que afonda na falla de igualdade de oportunidades no ensino. A implantación das reválidas é un xeito máis de segregar o estudantado ou impoñer barreiras ao final de cada etapa educativa, que limitan a obtención do título a unha única e azarosa proba, orientando así os esforzos do profesorado e do estudantado a preparala, no canto de pular por métodos máis pedagóxicos e confiar no labor do profesorado. Alias, servirán para establecer unha clasificación dos centros en base a cal se repartirán os orzamentos, non garantindo unha dotación de servizos digna e igualitaria. Ademais, a LOMQE afonda na recentralización de competencias educativas e na uniformización do ensino, impedindo o coñecemento da realidade histórica, social, lingüística e cultural da Galiza. Mais os ataques non se deteñen no ensino medio e continúan na universidade co decreto do 3+2, aprobado polo Partido Popular no pasado ano. Este decreto, enmarcado na chamada Estrategia Universitaria 2020, procura unha vez máis a mercantilización do ensino público, co obxectivo de converter as universidades nun criadeiro para as empresas capitalistas. Coa implantación desta medida son menosprezados todos aqueles graos que non cumpren coas expectativas de productividade dun sistema que só busca a creación de man de obra barata, no canto de individuos con capacidade crítica. No senso da procura de productividade, son as humanidades as disciplinas que son directamente atacadas, direccionando a educación cara aos intereses das grandes corporacións e gobernos corruptos. Mais se non fose dabondo co desmantelamento da calidade e da diversidade educativa, a subida de taxas asociada á implantación do 3+2 supón un acrecentamento sangrante respecto a tempos anteriores. Con este decreto, suprímese un ano de grau, ficando este conformado por 3 anos, o cal supón a exixencia de realizar un mestrado ou posgrao de especialización de 2 anos de duración, coa consecuente subida nos custos que isto supón para a clase traballadora. Os recortes abocan o ensino público galego a unha extrema precarización e a un retroceso na calidade da mesma, remontándonos a medidas franquistas como as reválidas que instaura a LOMCE. Sinal destes ataques son os recortes de profesorado, que levan ao devaluamento da calidade docente ou a reducción dos orzamentos para a obtención de material. Mais as estudantes da Galiza non fican paradas e, como puidemos ver nas últimas semanas, xorden respostas por todo o país. Dende Erguer consideramos que a resposta a todos estes atentados contra o ensino público que se están a producir na Galiza debe de ser unha folga, para así enfrontarnos tamén ás imposicións da Unión Europea e do Estado español no ensino. Ante o panorama político existente no Estado, no que os pactos que se están a artellar entre as forzas políticas españolas non contemplan a derrogación da LOMCE, Erguer chama o estudantado galego a bailar as aulas e encher as rúas o vindeiro mércores 13 de abril nunha folga estudantil convocada en todo o país, tanto no ensino medio como preuniversitario. Defender o público é defender o futuro, nin imposicións españolas nin europeas, non a LOMCE e non o 3+2.